Ao longo desta fin de semana, a Praza de España de Ribeira acollerá unha nova edición da feira gastronómica Gastromar. A cita, que chega este ano á súa quinta edición, está promovida pola Asociación de Empresarios da localidade en colaboración con outras entidades. Hai 5 anos xa que arrancamos Gastromar, hai 5 anos no que tampouco moitos apostaban por nós, ou por noso caso por min, que poderíamos sacar a cabo un evento tan importante e merecido que debería de ter Ribeira como é disfrutar do produto gastronómico. Na apertura oficial da feira contouse tamén coa presenza de outras autoridades, entre elas a conselleira do Mar, Marta Villaverde. Na súa intervención, a responsable autonómica destacou a consolidación desta cita como un exemplo de innovación culinaria e de exaltación da calidade e frescura dos produtos do mar locais. Que Gastromar ao final nútrese destas excepcionales materias primas que teremos o gusto pois de degustar estes días. E ademais destas excelentes materias primas tamén van a estar combinadas por o excepcional talento co bo saber de excepcionais expertos chefs e gastrónomos que convertirán a estas materias primas en excepcionais pratos e preparacións que, a partir de hoxe teremos o auténtico prazer de poder degustar todos. O acto contou tamén coa presenza da deputada de Mar da Deputación da Coruña, Cristina Capelán, e da alcaldesa María San Pedro. Ambas as dúas puxeron en valor a iniciativa da patronal local por poñer en marcha esta feira que enxalza o produto local do mar como sector estratégico por excelencia da Ribeira. Que Gastromar non é só gastronomía, é tradición, innovación, é cultura e, sobre todo, é unha maneira de reivindicar o noso. Temos un mar extraordinario e unha riqueza de produtos enorme, e iniciativas como esta axúdannos a coñecela, a disfrutala e tamén a consumila. Ribeira pois é o mellor sitio onde un pode vir a probar os produtos do mar. E o facemos gracias pois a unha iniciativa que, como decía, naceu fai 5 anos, unha iniciativa que, como decía Kiko, pois este tipo de feiras son para os valentes, para os que arriesgan, e para os que teñen cousas de facer para os que teñen ganas de facer cousas polo seu pobo, e dende logo para consolidar unha cita que hoxe podemos decir que está pois no panorama galego. Gastromar terá continuidade ata o domingo. Na feira incluiránse exhibicións gastronómicas a cargo de cociñeiros de prestixio e obradoiros divulgativos, sen esquecer as propias degustacións, con quendas de mañá e noite, con elaboracións tradicionais e propostas innovadoras baseadas en especies de proximidade como o lirio, a sardiña, o polvo, as navallas ou o camarón, entre outras.